Ola, xente de ciencia! Hoxe estuve aquí, co meu amigo, para repasar o nome do material científico, o instrumental científico que temos nos nosos laboratorios. Non vale pásame o chisme ei, mírame o couso. Non, cada cousa, polo seu nome, de acordo? Imos alo. E ti que? Ti que crees? Este nunca dirá. A probeta é un recipiente graduado que se emprega para medir volumes. Lembrade que para facer unha boa medición hai que poñer o nivel do líquido á altura dos ollos. O tubo de ensaio ten forma cilíndrica e empregámolo para conter pequenas mostras, sexan líquidas ou sólidas, ou tamén facer reaccións químicas. Adoitanse depositar sobre o pousatubos. O vaso de precipitados é un recipiente para preparar ou quentar sustancias, medir ou traspasar líquidos. Como vedes, hainos de diferentes tamaños. Tamén nos permite mesturar sustancias. Isto faise con pequenos movimentos circulares. Para medir pequenos volumes de líquido con máis exactitude, empregamos a pipeta, a cal lle engadimos un pipeteador ou aspirador no extremo oposto á punta. Este permítenos succionar o líquido xirando a roda ata o volume que nos interesa. Deste xeito podemos trasvasalo a outro recipiente ou primeira válvula. Para trasvasar volumes de líquido aínda máis pequenos, podemos usar un contagotas. Se prememos a capucha de goma, o líquido ascende. E o ter o seu extremo de saída moi fino permítenos liberar volumes pinga-pinga. E así poder contalas. Unha, dúas, tres... Ei, descubriste o que fixemos mal todo este tempo? Seguro que sí, Xaco. Lembrade que hai que protexer sempre a mesa de traballo cun papel de filtro. Existen outros recipientes con outras formas para medir e albergar líquidos, como o Matratzer-Lehmeyer, con forma cónica e boca estreita. Para axudarnos a trasvasar líquidos, tamén podemos empregar un funil. O frasco lavador adoita conter polo xeral auga destilada e facilítanos a limpeza de utensilios de laboratorio como este funil. A forma cónica do Lehmeyer facilítanos a mestura de substancias, pois podemos axitalo con máis facilidade. Ui, Xaco, que fallo! Lembrade recoller a melena. É unha norma básica de laboratorio. Agora sí. Para precipitar os sales dunha disolución, usamos un cristalizador. Vertemos a disolución e esperamos o tempo que sexa preciso. A súa base ancha facilita a evaporación e que se formen os cristais de sulfato de cobre que temos aquí. O morteiro é un recipiente de material duro que se emprega para machucar sustancias axudándonos dun mazo. Para filtrar o zume resultante destas follas, empregamos un funil ao que engadimos un anaco de papel de filtro. Vertemos o resultado das follas machucadas con alcohol e filtrámolo. Co líquido resultante poderemos observar os pigmentos que estaban nas follas da planta. E ata aquí o noso vídeo de hoxe. Estade atentos ao seguinte capítulo, que axiña estará listo. Aburiño, xente de ciencia!